Aínda que se trata da primeira incursión de Miguel Mallán en política activa, este sonense é bo coñecedor da xestión municipal, dado que traballa no Concello como funcionario. Decidiu dar o salto á primeira liña política tras sentir o respaldo non só do seu entorno familiar, senón tamén da dirección local do partido e da veciñanza. Teño o respaldo da familia e iso faime sentirme pois moi tranquilo. De aquí aos próximos meses transitarei esta carreira electoral de cara ao 26 de maio con toda a tranquilidade porque teño o respaldo total do pobo e tamén, como ben dixen, da familia. E despois, no plano do partido en sí, pois a executiva local, o partido a nivel local, dende o primer momento colleu con satisfacción e con moita ilusión a miña candidatura. Mallán preséntase á alcaldía co firme propósito de mudar o xeito de facer política no Concello. O impulso ao turismo, o comercio e os sectores primarios constitúen a base do seu programa. Unha maneira de xestionar que digamos, nos actualice e nos leve pois a recuperarnos no plano económico, porque digamos que en Porto do Son hai tres puntales que hai que resolver e hai que apuntalar, que son o turismo, o comercio e a agricultura e o mar. O afán renovador deixarase notar tamén na composición da lista, coa incorporación de moitas novidades que se darán a coñecer nos próximos meses. Como bo deportista, sae a gañar, e aínda que a carreira é longa, agarda contar co alento da afección para facerse co bastón de mando do Concello de Porto do Son. Como deportista que son gañador, quero lanzar dende aquí un mensaxe de optimismo a todos os ciudadanos de Porto do Son, decirlles que vou a traballar de maneira incansable por eles, decirlles que vou a dar todo o mellor de min e quero que sepan que me teñen para todo o que necesiten.